Bueno, pois... Que te parece, Antonio? Mira a chuva. Home, dixeron pa mañán á tarde, ou se cae xa ben antes, eu que sei. Ai, bueno, ahora veño a Que para o noso repollo. eu, aunque queira ir alá, non podo, porque non sei se darei andado. A donde? A ver, se ven auga. A buscar a chuva. Mas repollo, algo a ver, ó, a vender. Basta que non veña por aí o porco teixo e o queima, É o arranque. ou, bueno, ou coma. Bueno, este non lle ten moito por comer, non sei. Como susto. Que bota, dona? Que é iso que lle bota? Unha cousa para que non colla bichos. Senón despois seca. Hai non para lá, para bonita. Bueno, collerei instrumental e poñerei meu tamén, non? É xeiro. Ben. Sí, pero con esta calor non lle fai nada, non porque é moita calor que fai, É moito. Bueno, queixámonos aquí, se cae no outro lado fai máis. Bueno, é o que media España quere saber é cando hai repolo para comer, cando está listo. O octubre. Outubro. Se te van a ver posar o yogur tamén, aí non. Ainda non cheira moito. E todo se aproveita, o esterco do porquiño, o repolo do porrado. E agora, bueno, ainda teñen secado onde plantalo, porque xa non puñerán máis. Porque non aí puñemos. polo menos hai, debe haber 400. Non, Non? cerca de 3. Ainda non 3. Ai, bueno. Non leva. Pois cando é outro momento que se pon repolo? Polo inverno, non? Sí, polo mes de... o que temos posto na cachupeira. Polo mes de... marzo, abril, maio. Vai ben así. Agora non poñamos. Non vou botar aquí terra fresquinha.